Galega. Que tal, saúdos? Comeza unha nova edición do En Xogo Traíñas nunha fin de semana na que abre a Liga Galega de Traíñas, Liga e Liga B. Os prognósticos cumpríronse. Na Liga venceu a Megrove, na Liga B venceu Mecos e na Liga CT vivimos en Galicia unha fin de semana maravillosa. A Gasmeira, que fallou, Cabo de Cruz e a Sociedade Deportiva Tirán tiveron unha fin de semana fantástica. Esas son terceiros e cuartos na clasificación da Liga CT. Dous convidados esta noite no En Xogo Traíñas, o adestrador da Sociedade Deportiva Tirán, José Ángel Cambados, Truco, boa noite. Boa noite. Cuartos despois de 3 jornadas na Liga CT. A verdade é que non he esperado isto, pero estamos aí, benvido sea. Agora intentar seguir sumando e non tropezar. Época de cambio na Sociedade Deportiva Tirán, marchou Dani, chegas ti como adestrador, despois de 3 jornadas o equipo está na zona medio alta e con boas sensacións. Sí, a verdade que sí, non esperábamos estar tan arriba hasta ahora. Tal e como foi planteada a temporada, esperábamos máis estar abaixo que arriba, pero bueno, son situacións que no momento, xa ves, según a regata, según o vento, según os mares, sácache e dache, e ahora mesmo, pois, deronnos. E quen quizáis si agardaba estar arriba na Liga Galega, non sei se no primeiro posto na primeira xornada, é Diego Portela, adestrador de Amegrove, boa noite. Hola, boas noites. Primeira regata, primeira victoria da Megrove, non sei se isto vai ser un indicio de por onde van ir os tiros esta temporada. No, bueno, a ver, a temporada acaba de empezar e nós tampouco non contábamos estar aí como estuvemos a semana pasada en Masoxe, non? A semana pasada non era tan importante. Pero, bueno, hai equipos fuertes que se reforzaron moi ben e eu creo que vai haber margen para todo, non? Pasa que, bueno, preferimos estar aí e con outras que están no plato xa nos levan, entonces están mellor aí. Pero, bueno, foi unha boa regata, temos un equipiño bo e esperemos aguantarnos aí. Pois imos disfrutar de todas as imaxes que nos deixou o mundo do remo esta fin de semana. Comezamos coa Liga Galega. Liga Galega A son 8 equipos, son 11 regatas. Falamos cos adestradores. Primeiro, vamos a ver que opinan, cal é a quiniela para esta temporada. Quen son os favoritos? Quen creen os remeiros, os técnicos que vai ser o primeiro, o segundo e o terceiro clasificado da Liga ao final de temporada? Fixemos unha clasificación ou a puntuación. Aqueles que votan como primeiro damoslle 3 puntos, aqueles que votan como segundo 2 puntos, aqueles que din que será o terceiro clasificado na Liga, 1 punto. Esta é a quiniela da Liga A. Eu creo que a Megrove, Mugardos e terceiro espero que sexamos nós. Por mí, a Megrove, Mugardos, pois creo que pode ser este ano, que pode ser o ano de Ares tamén, na terceira. A priori, a Megrove, Mugardos, Ares. Lo que yo quisiera es que primero fuera Mugardos, segundo fuera a Megrove y tercero fuera Ares. A día de hoy se pondría Mugardos, penso que den un puntiño aí por riba. Mugardos pondría de primeiro, a Megrove segundo e parece que Ares pode ser terceiro. Mugardos, Ares, a Megrove. A Megrove, Mugardos, a terceira posición está aberta de todo. Pois xa viron, 17 puntos para a Megrove, 17 puntos para Mugardos. Faltaba o voto de Perillo, que non estivo ese día que fixemos a grabación. Voulle preguntar a Truco, dende a Liga CT, e que hai un par de anos estabas na Liga Galega, cal é a túa quiniela? Primeiro, segundo e terceiro? Pois primeiro a Megrove porque ten un equipo, creo, máis compensado que Mugardos. Segundo Mugardos e terceiro
non sei, Ares, igual pode pegar un paso para diante, Mugardos que non se despiste. A Portela, só vimos aí na votación, non sei se te sorprende ese 17 despois da opinión de 7 persoas. Non me sorprende porque a xente mira os equipos, mira os fichajes que se fixeron e ve que, a ver, nos fichamos xente a maioría da casa que estaban sin remar, perdemos algunha xente que era importante no equipo, por exemplo, o Mugardo reforzouse con nombres, con xente moi boa, entonces, pues claro, é normal que tal. Eu non vou a decir que me vai a ganar, eu tiña que votar polo meu, pero a verdade é que todo o mundo vemos que Mugardos ten un bo equipo, entonces, pues, vexo normal, non? A xente vedía, Megrou ano pasado anduvo ben, Mugardos reforzouse ben, pues, o normal é que sea, que poida estar aí a cousa igualada. Pois iso foi a quiniela, iso foron os prognósticos, primeira regata, hoxe domingo, no Grove. Edición número 32 da bandeira Concello do Grove e a primeira regata, a primeira xornada da Liga A. Non sei se viches demasiadas sorpresas, Diego. No, a ver, a Liga máis ou menos era máis un poquinho que o que esperábamos, non? O que te decía antes, esperabas a mellor un poquinho máis de Mugardos, que nós estaríamos aí, e despois o resto da clasificación, pois eu xa postí naquel día por Ares, porque o vexo trae unha proyección bastante boa, e, bueno, vese que ten un bo equipiño, moi compensado, e despois os outros, pois, van a andar aí. Vilaxoán vexo ben, aunque empezou a temporada con circunstancias, creo que correu máis ou menos no que vai a ser. Esta é a primeira das quendas esta mañá, Perillo, Bueu, Vilaxoán e a proba, esa dende o primeiro momento, a tripulación de Vilaxoán foi a que foi marcando en todos os longos os mellores tempos, de feito xa chegou na primeira virada con 5 segundos sobre a Pobra, e despois, sobre esta tripulación da Pobra, sempre foi Vilaxoán mantendo eses 5, 8 segundos de diferenza. No nivel xeral da Liga, con respecto ao ano 2014, ves moitos cambios? No, máis ou menos a Liga eu creo que está nun nivel de calidad máis ou menos como estaba, non? Nós temos un equipo moi parecido ao ano pasado, están dando resultados, o ano pasado tamén nos dou. Penso que máis ou menos anda a cousa bastante igualada. Quizá, pois, bueno, hai o mellor hoxe os dous equipos que quedaron máis abaixo, pois están máis descolgados que os dous últimos do ano pasado. Eso sí, pero bueno, eu creo que a igualdade máis ou menos, polo menos nos 5 ou 6 primeiros, é máis ou menos igual. Como se nota, Truco, o salto de categoría de Liga B, por exemplo, a Liga A, ou de Liga A a Liga CT, como estamos vendo con Meira, porque Bueu, que foi das que ascendeu, perdeu Remeiros, este ano xa está moi atrás, pero moi atrás na Liga A, cando na Liga B era unha traíña que andaba ben. Sí, esos son, como se suele dicir, ciclos, non? Que pasan un ano que che faltan, vanche caíndo Remeiros, e ao final valas pagando. Si eres capaz de xuntar unha boa tripulación, pois ao final, si eres capaz de facer o traballo ben e entrenar ben, despois os resultados danse. Si non traballar ben, despois pagas. Esta é a segunda quenda, digamos os favoritos Mugardos, Coruxo, Amegrove e Ares. Había esa loita por ver a Mugardos, que estaba no carreiro 1, e a Amegrove no carreiro 3, pero a verdade é que no primeiro longo a Amegrove xa lle sacaba 6 segundos e no segundo, na segunda das viradas, 13 segundos. Non sei se maior diferenza da que agardabades. Sí, bueno, é maior diferencia da que en realidad contábamos, non? Sabe, porque aparte Mugardos ten un equipo moi fuerte e por todo, non contábamos estar tan despejados deles, pero bueno, cada regata é un mundo e isto non acaba máis que de empezar. Bueno, os chavales hoxe fixeron unha boa regata, ou hai varios fallos, hai cousas que corregir, pero fixemos unha boa regata e dousenos así, mellor ir por diante que quedarnos atrás. Pro adestrador, despois de vencer nunha regata como esta, con diferencias xa moi importantes, traballaches anímicamente o equipo, digo, freas a euforia, ves que hai euforia ou non? Sí, por supuesto, claro, a ver, aí... Digo porque xa partides a priori, vos e Mugardos co papel de favoritos, e xa ainda por enriba, hoxe na primeira regata, 13 segundos a Mugardos. Sí, o que pasa que, bueno, eu teño a suerte este ano de que
Pablo Casas, que é o segundo entrenador, está dentro do barco, está facendo un papel moi importante, sabe levar a xente, e teño a suerte de ter xente moi veterana que ao mesmo tempo ancor chavales que son os que se lle levanta un pouquiño a euforia, saben nos poñer no seu sitio, non? Creo que temos unha mezcla moi boa deso, pero evidentemente hai que frenar, isto non acaba máis que empezar, os rivales son fuertes e pode pasar de todo. Ese momento da chegada, primeira victoria do ano para Amegrove, con 13 segundos. Cal é a principal diferencia, Truco, que estabas aí un par de anos nesta Liga Galega con Liga ACT? A ver, diferencias, non é que haya moitas, pero si notase nas cadencias que hai en presupuestos, lógicamente. Tendo pasta, podes mover máis de todo, podes mover a xente, podes mover... É diferente porque traballan de outra maneira, o espectáculo é diferente, xa ves, hoxe a mañán montan todo de outro xeito, saben traballar, e, con cartos faz moitas cousas, claro. Primeiro paran o control. Dicir que somos os favoritos, pero xa se verá ao largo da tempada. Aínda que hoxe ganáramos, non significa que as demais as vayamos a ganar. Todo pode pasar, unha regata é unha historia. Salió unha regata bastante boa, entramos aí por tempos na cuarta posición, que para nós é sumar puntos ahora a principio de temporada e a ver se somos capaces de manternos na mellor tanda. Sabemos que vai a costar, que vai a ser así durante toda a tempada, pero facendo regatas así, penso que podemos estar na tanda boa, que é o objetivo. Estes son os tempos da bandeira Concello do Grove, 20 minutos 32 segundos para o vencedor, Amegrove, segundo clasificado Mugardos a 13 segundos, terceiro Ares, cuarto Vilasoán, quinto A Pobra, sexto Coruso, sétimo Salgado Perillo e oitavo clasificado Bueu. Voulle preguntar a Diego, 15 anos, o patrón, e no seu discurso di isto acaba de comezar, hai que ter moita calma, moita tranquilidade. Iso é unha muestra do que che decía antes, non? Que eu son unha persona que a min gustame ser respetuoso cos rivales e o que lle suelo transmitir a xente, non? El sabía perfectamente o que había, foi o que lle dixen antes, cando acabamos a regata, que isto empeza, está ben empezar primeiros, por supuesto, e agora hai que intentar manter o objetivo, pero cada regata vai a ser diferente porque aquí este deporte, unha regata que colles unha calle boa, unha calle mala, o vento que che perjudica, que é o que dicía antes José, que che saca, que che trae, pode pasar de todo. Entonces, primeiro pé no chan, seguir traballando, se seguimos traballando como estamos, o equipo vai ir a máis e vámonos a manter. Como está a clasificación da Liga? Só levamos unha regata, así que o que aconteceu no Grove é o que marca as diferencias na clasificación. Liga A, esta é a clasificación. Amegrove, 8 puntos, Mugardo 7, Ares 6, Vilasoán 5, A Pobra 4, Coruso 3, Salgado Perillo 2 puntos e Bueu 1 punto. Primeiro un patrón lixeiro, por suposto, con máis cercanos 55 kilos, pero tamén ten que ser un patrón que sexa forte, porque en días de mar, aguantar a traineira, que non se te vaya coas olas e tal, tens que, máis que forte, habilidade. Un patrón lixeiro, con moita habilidade e a vez con personalidade para saber en cada momento o que pedirlle os remeiros. Sobre todo que ten que ter transmitir moita confianza ao equipo, non? O equipo se sinta moi confiado nele. Ten que ser un tipo que vai adentro e que o remeiro nunca teña incertidumbre de se vai trazando ben o longo, se vai dando eses. Despois ten que ter unha capacidade de liderazgo moi grande, non? Para nos momentos máis duros, a hora de regata, ese terceiro longo que falta o aire, saber levantar a xente, saber quen é o que máis necesita o alento, non? O máis importante do patrón é transmitir o que, en este caso, o entrenador quer.
ten que saber fundamental o que quero, o estilo de remada que temos para saber transmitirlo o equipo. Cando se perde, como por exemplo nós hoxe no último largo, o patrón ten que volver a levarme o equipo o que eu quero. É o máis importante. Fundamental, un patrón. Regatas de mar, veteranía, saber estar, saber dominar o equipo, manter a tranquilidade, a constancia, que sean constantes os remeros, saber se impor a tripulación. Cada fin de semana iremos debullando unha posición da traíña, cal sería a traíña perfecta. Xa que temos aquí dos adestradores, imos preguntarlle, Truco, cal sería para ti o patrón perfecto da túa traíña? Pois que non cometera ningún fallo. Ese sería o patrón perfecto, que exactamente, que estuvera en 55 kilos, que fora habilidoso, que fora fuerte, todo o que din eles. E para Diego, como sería? Sí, a figura de patrón está moi ben definida, non? Persona, normalmente sempre se poñen chavales, xóvenes, polo tema do peso, pero o ideal sería ter, como ves, patróns que ven na CT, ou como, por exemplo, Leva Tirán, un chaval xa con unha edad que xa sabe ben o que fai, que é capaz de adelantarse o equipo, que é capaz de prevenir certas xa circunstancias antes de que pasen, e que ao mesmo tempo estea cerca dos kilos e sea fuerte, porque a veces o mar exígeche eso. Digamos que no teu caso, a Megrove, hoxe cun patrón con 15 anos, tires máis mestre e falas máis con el que quizáis el contigo, non? Home, eu podo dicir que hoxe salín na lancha, fun a mirar o campo de regatas, mirín o campo de regatas, ben, despois salín de patrón da treinera, primeiro para controlar, onde tiraban as corrientes, onde tal, e despois diño un traballo, unha pauta máis ou menos feita, non? Entre eu e Pablo Casas, demos unha pauta máis ou menos así, e o chaval hoxe levou na perfección, fallou un pouquiño na última virada, pero levou na perfección. Este chaval non é un home como eran antes nas treineras, un home de mar, non tal, entonces hai que axudar, e ir explicando ben as cousas. E a veces, pois claro, son críos, pensan que saben facer todo e a veces pois cometen errores, pero é o que pagas por levar un patrón tan xoven que o adelantas tendo poucos kilos. E supoño que con Truco será moi distinto, porque David é un patrón xa con moita experiencia, que fala moito, non sei se fala contigo tamén moito. Sí, fala moito, mas, a ver, é bo para o equipo está tranquilo con el, é un patrón experimentado, sabe, ten moitas horas de mar, eso queiras que non, tes puntos a teu favor. Bueno, vimos como foi a Liga A, só houve esta fin de semana unha regata, imos ver como foi a Liga B, que houve dúas regatas, pero antes, a quiniela da Liga B. Esta temporada é unha novidade, equipo asturiano, Castropol, que non quiso participar na quiniela porque dixo que descoñecía como eran os equipos galegos. Esta é a quiniela dos favoritos, quen será primeiro, quen será segundo e terceiro na Liga B. Lóxicamente Mecos primeiro, pola conta que me ten, se non xa me botan, Chapela segundo, penso que Castropol terceiro. Mecos, Castropol e Chapela. Eu apostaría por Chapela, 2 apostaría por Mecos e 3 gustaríame que fora Vila, pero creo que quizás é máis xusto apostar por Rianxo Castropol, porque os ves son moito máis feitos que nós. A día de hoxe, pois, peso a Mecos, a Chapela, e logo o terceiro posto, pois, nós como Castropol podíamos estar aí. Grandes favoritos, pois, a Mecos como non, está para mí o número 1, a priori, despois está Castropol, está Vila de Cangas, estamos nós, está Pisantes, calquera, eu non miro rivales grandes ni pequenos este ano. Chapela, Mecos e nós. Na bandeira Concello de Ferrol, edición número 12, dúas xornadas, xornada de sábado, xornada de domingo, case que todo o mundo colocaba a Mecos como gran favorito na Liga A, e a verdade é que os prognósticos se cumpriron porque, tanto na xornada de onte como na xornada de hoxe, Mecos foi o vencedor. Creo que aí non vai haber moitas sorpresas, non, Diego? Bueno, eu penso que non. Vexo a Mecos tiña un equipo de juveniles moi bo durante o inverno, que se estuveron demostrando, e quizá tuveron problemas para entrenar durante o inverno porque cando tiñan juveniles tal, pero ahora acoplar o barco, juveniles corsenios, vese que lle funciona. A ver o que é capaz de dar Chapela. Eu en Chapela confío tamén un pouquiño que os poida apretar un pouco, pero creo que non vai haber
non me parece que vai haber grandes sorpresas, aunque me sorprende un pouquiño o nivel de Castropol, que non o conocía, e vese que está aí a esas alturas. Esta é a tripulación de Rianxo, que onte foi cuarta, malia cometer ese erro nunha das viradas, hoxe foi terceira, e quizáis, iso que comenta Diego da presenza de Castropol é unha noticia boísima para o mundo do remo, que un histórico como Castropol que veña a remar a Galicia. Está claro, cantas máis traineras haixa de fora de Asturias, mellores, e cantas máis se manteñen aí, no caso de a mellor que hai outras traineras que a mellor non poden salir, pois é importante eso, ter traineras no mar. Tamén a presenza de Mera, non? Que saca por fin Traíña Mera. Falabas nestes últimos anos da posibilidade de que sacase ou non sacase Traíña Mera, e xa temos aí na Liga outra máis. Sí, certo que a veces se compensan as desaparicións a chegada de novos equipos. Esa foi a nota negativa un pouquiño, non? Este ano, por exemplo, perdemos clubes como Esteiro, como tal, que se botan de menos, pero é bo que veña Mera, ojalá poando pois Narón, perdemos a Robaleira, pois ojalá volva e que sean dúas ligas máis fuertes. Esta, digamos, que a quenda de honra onde participaba Castropol, Mecos, Chapela e Cesantes, tanto na xornada de sábado como hoxe na xornada de domingo, o gran dominador foi a tripulación de Mecos. Onte Mecos sacoulle unha diferenza de 12 segundos a Castropol na xornada de sábado, e hoxe na xornada de domingo Mecos sacoulle unha diferenza de 7 segundos a Castropol. Dúas regatas na Liga B, dúas vitorias de Mecos, e a clasificación desta Liga B é a seguinte. Mecos ten 14 puntos, dúas regatas, dúas vitorias. Castropol 12 puntos, segundo clasificado. Terceiro Chapela, cuarto Rianxo, quinto Cesantes, sexto Vila de Cangas e sétimo clasificado, unha das traíñas que aparecen esta temporada na Liga, a Traíña de Mera. Ola, moi boas a todos. Xa estamos de volta outra vez. Se o ano pasado falábamos de cales eran os parámetros biomecánicos que afectaban ao rendemento da embarcación, este ano vamos ir un paso máis aló e falaremos de canto poden chegar a afectar ao longo dunha regata. Comezaremos hoxe falando da efectividade do remeiro, que é a porcentaxe do tempo no que o remeiro consegue aplicar unha forza positiva no tolete. Esta efectividade depende fundamentalmente do remo que utiliza, depende tamén do ángulo do remo cando está na auga e, sobre todo, da velocidade que o remeiro lle consegue imprimir o remo ao longo da padexada. Na gráfica que estamos vendo atrás, móstrase unha curva de forza dun remeiro medio nunha regata, aproximadamente 37-38 paladas por minuto. Ahora ben, que pasa se un remeiro perde un 5% de efectividade? Na seguinte gráfica podemos ver como se transforma a súa forza. Perder un 5% de efectividade supón, aproximadamente, entrar 3 centésimas máis tarde a aplicar forza positiva e deixar de aplicar forza positiva no tolete 2 centésimas antes que o resto dos seus compañeiros. Isto que significa numéricamente ao cabo da regata? Aproximadamente, vámoslo ver agora en números, daría unha forza media de 1,4 kg menor, o cal significa, ademais, 75 vatios menos de potencia positiva. E ao final da regata, que lle pasa a embarcación? Pois que chega 1,5 segundos máis tarde. Dun xeito agregado, si son 3 os remeiros que perden un 5% de efectividade, estámonos a xogar case 5 segundos ao cabo dunha regata. Así que, en resumo, a efectividade é un parámetro fundamental no remo. Depende, sobre todo, da velocidade que lle consegue imprimir o remeiro, é dicir, da súa técnica e da súa forza, pero tamén depende do equipamento, do remo que se emprega. E, sobre todo, unha perda dun 5% de efectividade dun remeiro nos pode costar 1,5 segundos ao final da regata, porque no remo o éxito depende de detalles que prácticamente son invisibles. Nada máis por hoxe, vémonos a próxima semana. Saúdos. Materiais sí que foron mudando unha barbaridade nos últimos anos, non? Remo, embarcación, todo. Sí, isto... Cando empezamos nós a remar no 96, colles unha... que foi o primeiro ano que eu remei na trainera, así un pouco en serio, co que levamos hoxe, nin sombra, vamos, nin a sombra. Pero... Viume agora a memoria, o ano pasado que estaba tan de moda o famoso platanito, este ano xa non se fala do platanito.
todo o mundo ten prácticamente, e se non teñen, as traineras están recortadas, que fan as mesmas funcións. Sí, foi a gran innovación ano pasado, non? Digo, recortar as traíñas para que se parecesen ao famoso platanito. Sí, de feito, nós, por exemplo, a mí, a principio de temporada, falábamos, falta material, tal. A mí, a traíña cúmpleme perfectamente, reformada. Evidentemente, volveuse a facer outra reforma de carel, sacáronselle kilos, douselle rigidez, pero claro, presentaste nunha regata e venche di, ostra, este xa pringou, xa veu ben o resultado e agora xa todas están, non? De feito, vías que a semana pasada, por exemplo, Coruxo non estaba remando coa trainera del, porque a tiña arreglando, Vilaxoán tamén xa o fixo, vamos buscando artimañas para poder levar un barco o máis competitivo posible. Hoxe estiveches no Grove, na regata, onte estiveches en Sanxenxo, non? Vendo a regata de Liga CT. Sí. Hoxe perdeches un espectáculo en Moaña. Sí. Que tal onte en Sanxenxo, como viches a Liga CT, os equipos galegos? Ben, pero bueno, eu xa dicía a José, parece que eu era un dos poucos que apostaba porque os galegos iban a estar na tanda boa, e entonces, pois, a mí non me sorprende. Visto as plantillas, visto o resultado que dou cabo, e conocendo a José como o conozco, sabendo como traballa, ten unha plantilla máis ou menos compensada, sei que é unha persona que lle sabe sacar o máximo rendimiento, que é un entrenador que mima moito o remero, que o ten sempre tal, e ao final, cando tes bo ambiente, unha plantilla compensada, tal, os resultados chegan. Extrañame que, o que dicía antes, con presupuestos que temos, con tal, esteamos aí, pero alégrame e ojalá poidan estar máis arriba e, pois bueno, algunha lle dea un susto e llegan unha bandeira como pudo ser ayer. Pois imos a meternos xa con esta dobre xornada de Liga CT, moi galega, porque foi aquí, en Galicia. Tres xornadas de Liga, na Liga San Miguel, Liga CT, Cabo da Cruz, terceiro na clasificación, Tirán, cuarto na clasificación xeral, supoño que superando as expectativas. Moito, ademais. A ver, Cabo de Cruz xa era o esperado, non? Era un equipo que o ano pasado estuvo moi arriba, este ano, según falaban os remeros e o mismo entrenador, que estaban apuntando tamén moi arriba, estaban salindo moi ben as cousas desde o inverno e todo o mundo contaba con eles. Nós xa era máis incógnita, de feito, nas regatas de inverno metíanos bastante. Vale que nós estábamos traballando de outra forma, non? Estaba probando cousas, había moita xente, tiña que ir contrastando os dous barcos, ir metendo a xente na remada que queríamos, e ainda así, ainda hoxe en día, ainda costa un pouco, de feito, veuse onte no último largo. Estas son as imaxes da regata de onte en Sanxenxo, despois falaremos do que lle pasa a Meira. Esta é a última virada, Tirán sae primeiro da súa quenda. Que lle pasa despois a Tirán? Pois Tirán, a ver, unha que nos corremos moito na remada, non estamos habituados a levar tanto ritmo. Creo que levábamos unha media de 38, 39 paladas, de querer correr, a virse a cabo que colleu unha ola boa, puxos-nos ao costado, e despois non fomos capaces de coller remada, non fomos capaces de asentar ben o que sabemos facer, correndo, e non iba, o barco non corría. Como viu Diego Portela aí dende o Peirao, ese último longo de cabo? Espectacular, que vas a... A ver, a min de cabo, de feito, eu estaba con Pablo Casas ali comentando, e non nos dixe, bueno, ven cabo aí, xa te espero, non? Son equipos que Gustavo guste moito preparar, a preparación del sempre vai a que os últimos largos sean máis fuertes, traballa desa maneira, e hai poucos equipos que sean capaces a facer eso. É verdad que tamén colleron unhas olas que lle axudaron moito, pero
pero que son xente que ver esos largos, eso é impresionante. Eu a veces levanto o sombreiro porque despois de ir toda unha regata aí, que seas capaz de decir aí vou, e atacas e ves que lle sale, porque o ano pasado estuve salindo todo o ano, este ano sigue salindo igual. Estivo, digamos que durante moitos momentos da regata, 6-7 segundos por detrás na súa quenda, acabou tendo esa quenda, esa champa final fabulosa, e só quedou a 2 segundos destes dos vencedores de Hondarribia, que conseguiu en Sanxenxo a segunda vitoria da temporada. Isto aconteceu onte en Sanxenxo, esta mañá tiñamos regata en Moaña, a regata que organizaba a Sociedade Deportiva Tirán. Sorprende a Truco o rendemento que está tendo Meira, porque Meira esta mañá tamén volveu a quedar moi atrás e moi lonxe do resto de embarcacións. A verdad que sí, que me sorprende bastante. Teñen un bo equipo, un equipo bastante compensado, e non lle acaba de arrancar o barco. Non sei os problemas que teñen, si de medidas, si de remadas, si eles sabrán o que teñen, pero sí que me sorprende moito. Ademais, un equipo veterano que sabe o que é estar aí, sabe o que é remar contra os grandes, e, a ver, non che podo explicar. Cada un sabe o que ten na súa casa, pois, sinceramente, jódeme que estén tan abaixo. Estaba nunha quenda na que estaba Urdaibai, que se aproveitou de que apenas había vento, marcou o mellor ritmo, que Meira perdese 7 titulares da temporada pasada, que era xente con experiencia na CT. É importante, digo para un adestrador. Sí, para un adestrador, aparte o ano pasado había outro entrenador, despois marchou, despois agora apostaron por Ferral, cambio de entrenador, cambio de remeros, moito, non? Pero bueno, eu creo que tamén aí, aparte, as directivas teñen que ser un poquinho máis conscientes e ter un poquinho máis claro, si queres dar un paso de ascender, tens que ter unha base, porque por moito que despois busques, pasa o que pasa. Eu vi ao principio de temporada como se estaban buscando e dicías, bueno, entre Tirán e Meira vai haber un dos dous que vai a estar arriba e outro vai a estar abaixo, porque non hai tantos remeros con ganas de ir a CT para realmente manter os dous equipos nunha zona tan pequena. E que perdeu 7 titulares. Víamos aí que San Pedro sorprendía na segunda quenda a Orio e Kaiku. Estamos na quenda de honra, onde hai Truco, hai un duelo espectacular, Tirán Cabo, toda a regata, porque é certo que Hondarribia, a min lembraba, eu dicía na retransmisión, a Urdaibai de hai anos de racha a regata dende o primeiro longo e xa é imposible collela. Hondarribia ten un equipo moi lixeiro, moi potente, corren o barco, dan 2 paladas e o barco salen, e solo na salida se meten 2-3 segundos. Mira esta virada, entrades, Tirán, Cabo, San Xoán, e viramos rápido. Virades os 3 rapidísimo e saídes os 3 case que a par. Sí. Pero bueno, con respecto aos outros equipos, nós era prácticamente 2-3 paladas por abaixo. De feito, eu no último largo iba dicindo a David que subira, que así non íbamos a chegar. Salindo de Boia, coñe 34 media, 35, nun último largo faltanos aínda esa agilidade que temos que ter. De feito, creo que iremos collendo a base de regatas. Estás dicindo que Tirán aínda ten moita marxe de mellora. A ver, non estou dicindo eso, estou dicindo que nos falta coller agilidade. Ahora, os outros equipos tamén poden mellorar, está claro. Sí, que hubo un dato, Diego, na retransmisión, nos collimos tamén no terceiro longo de Tirán, cando estaba por diante de Cabo, ia a 34, que é raro, non? 34 paradas por minuto, e ia por diante de Cabo. Sorpréndeche, pero a veces é así. Nos, por exemplo, hoxe no último largo, baixando a 34, andábamos máis. O sea, a veces depende. O que pasa que, bueno, nesta liga, José Sabio, a 34 non ganas porque os rivales son moi duros. Ambientazo tamén hoxe, vendo a regata, Sí, a verdade que sí, dá gusto remar así con tanto ambiente, dache outras ganas de estar aquí competindo. Había, por suposto, moita xente de Tirán, tamén moita xente de Boiro, tamén animando a San Bartolomeu. Esta foi a primeira vitoria do ano para Urdaibai, a terceira regata da temporada. Leva 2 vitorias Hondarribia, leva unha vitoria Urdaibai, que se aproveitou dese factor do vento. Sorprende a Truco o rendemento de Orio e de Kaiku. A ver, sí que se sorprende porque perderon media liga en Galicia. Son equipos xa feitos e dereitos que prácticamente levan
anos competindo xuntos, o mesmo bloque, deberían saber sacarlle máis rendimiento, non? Vale que tanto pode estar aí arriba como se che veñen abaixo o equipo, non sei o que están facendo os entrenadores tamén. Sei que Corta, ao mellor, estañe tirando un pouco para atrás, é que non che podo dicir. Sei que estas regatas quedaron atrás. Kaiku oitavo e Orio noveno. Tiviches onte algo parecido en Sanxenxo, que tamén Urdaibai quedou moi atrás, pero hoxe Kaiku oitavo e Orio noveno, que son equipos chamados a competir pola Liga. Sí. De Kaiku, octavo no, podome esperar que non estea tan arriba, son clubes que a veces fan preferencias de objetivos, o mellor márcanse o Campeonato de España, márcanse a Concha, non teñen unha plantilla moi amplia, e van a eses objetivos directos e a veces sale, non? De Orio, extrañame máis, Orio é un club que sempre intenta estar arriba e non sale, pero a veces é o que falamos, o que decía José antes, a veces non colles a remada, non colles tal, e costache, despois hai que axustar, ben sea por medidas, ben sea por nivel do barco, ben sea por lo que sea, non sales, e despois botamos unha semana coméndonos a olla a ver como vamos a facer para que o próximo fin de semana o barco funcione. Eu creo que Orio vai ir máis para arriba, Kaiku tamén vai a ir, pero Kaiku é un club que prioriza moito os seus objetivos e ao mellor este ano nos objetivos deles igual non está a Liga ACT. Van 3 jornadas na Liga ACT, Liga San Miguel, e logo de 3 jornadas esta é a clasificación. Hondarribia 35 puntos, Urdaibai segundo clasificado, xa lle saca Hondarribia 8 puntos a Urdaibai. E as grandes noticias, Cabo da Cruz, terceiro clasificado, 25 puntos, Tirán, cuarto clasificado, 24 puntos, iso implica que o vindeiro sábado, na regata de San Pedro, quenda de honra, Hondarribia, Urdaibai, Cabo da Cruz e Tirán. Astillero quinto, Orio sexto, Orio con 21 puntos, 14 menos que Hondarribia, San Xoán sétimo clasificado, San Pedro oitavo, Kaiku noveno clasificado, 19 puntos, Piérdena décimo, Portugaletti penúltimo e derradeiro clasificado, San Bartolomeu de Meira, 3 regatas, un punto en cada regata, 3 derradeiros postos, entón xa moi abaixo a tripulación que adestra Ferral. Vendo esa clasificación, pois aquí Diego Truco estaban comentando, a Diego incluso lle sorprende a posición de Astillero, a nova Astillero de Dani, o ex de Tirán, quinto. Sí, sorpréndeme polo que, a ver, no mundo do remo movémonos, o que se falaba en Cantabria, o que se falaba de que non daban collo de xente e tal. Non me sorprende polo estar nas mans de Dani, demostrou con creces en Meira o que era capaz de facer, despois estes anos en Tirán túvonos aí tamén traballando ben e tamén tal, entonces eu esperábame que estuveran aí, pero da verdad que tampouco non esperábamos tan arriba. Pero se uno nos dá notas negativas, alguén ten que dar a positiva. E demostrou Tirán Truco que ten fondo de armario, porque cuarto clasificado en Sanxenxo, cuarto clasificado en Moaña, cuarto clasificado na Liga, e facendo moitos trocos, que cando un fai 5 trocos dun sábado a un domingo e a embarcación sigue funcionando, iso é moi boa noticia. Iso é boa noticia porque quere dicir que a xente estuvo traballando ben durante o inverno, que facendo cambios o barco camiña igual. Se somos capaz de ter a xente fresca cambiando dun día para outro, iso é boa señal. San Pedro, seguinte regata televisada, quenda de honra, Hondarribia, Urdaibai, Cabo e Tirán. Bueno, hai que pelear, hai que luchar. O que falábamos antes, aí as corrientes, as mareas, pode ser bo estar na última tanda ou pode ser malo. Mira, hoxe foi Hondarribia na primeira tanda. Urdaibai na primeira, Urdaibai na primeira con menos vento, ao final, xa onde falábamos, mañán jana Urdaibai a bandeira. Sí. Porque estaba marcando menos vento e iba máis o vento. E Diego, como viu, bueno, a Liga Galega acaba de empezar, só levamos unha xornada, pero digamos vendo o nivel que
ti coñeces da túa tripulación a Megrove, o nivel que podes intuir máis ou menos que ten Mugardos, que son desas dúas embarcacións que a priori vades a estar arriba na Liga A, onde viches as tripulacións da Liga San Miguel, como é a diferencia? Home, eu creo que si o temos que mirar a día de hoxe, creo que a min, por exemplo, hai 3 clubes na Liga ACT, de Ciervena para baixo, que son equipos que se ven que lle costa, non? Que tal. Non sei a preparación que levan, nin como a levan, nin como van a estar a final de temporada. Creo que un club da Liga de aquí, ahora mismo, podría estar perfectamente a nivel de cara a un playoff ou tal, a ese nivel ou por encima deles. A día de hoxe. O que pasa que o verano é moi largo, depende como chega, eses son clubes que teñen plantillas moi largas. Nós, por exemplo, ahora mismo contamos con 16 remeros que están en forma para remar, e a ver como gestiono. Evidentemente, cando tes, por exemplo, unha plantilla como fala José, que é unha persona que gusta cambiar e tal, que faz 5 cambios, eu non podo facelos aunque queira, porque non os teño, e teño que tratar de ir dándolle regatas a todo o mundo e chegar. Claro, cando queres chegar, é o objetivo que estás aí arriba, e unha vez que estás arriba queres ganar, pois a veces costa chegar ao final de temporada ben, que foi o que nos pasou ano pasado. Xa chegamos un pouquinho xustos. Bueno, e para rematar, xa que vimos as quinielas da Liga A, Liga B, imos de preguntarlle aos convidados, quiniela da Liga ACT, a Truco, por exemplo, a quen vese, xa levades 3 jornadas de Liga, primeiro, segundo e terceiro clasificado. A estas alturas xa tes máis pistas, porque cando lle preguntamos a xente da Liga Galega ainda non comezara a temporada. Aquí xa temos 3 jornadas de Liga. Pues ahora mismo está Hondarribi, está Bermeo, a terceira plaza vai estar moi axustada. Eu creo que pode estar calquera de Orio, Caicu, San Juan, Cabo, van a andar arriba e abaixo. Quiniela de Diego? A miña é máis ou menos o mismo. Hondarribi e Urdeibai, vese que están tal, e despois o terceiro puesto, eu espérome máis de Orio, a ver o que chega, pero aposto porque un dos 2 gallegos vai estar aí. Eu creo que, dicía que era na tanda boa, pero visto que hai, creo que van a ser capaces a... Están moi parexos, non sei cal deles vai a ser, pero van a estar aí. Pois, moitas grazas por vir, tanto a Diego Portela como a José Ángel Cambados Truco. Imos quedar con esas últimas palabras do adestrador de Amegrove. A primeira victoria da temporada na Liga foi para Amegrove e quedamos con esas palabras, que un dos equipos Cabo da Cruz e Sociedade Deportiva Tirán, que son agora terceiro e cuarto clasificado da Liga CT, rematen a temporada pois aí, na zona de privilexio da Liga ACT. Remata este en Xogo Traíñas, o vindeiro domingo. Seguimos debullando máis o mundo do remo.